Hola, boa tarde. Son Toño Núñez e quérome sumar á celebración de Tabeirós Montes para festexar a Rosalía de Castro, convidado polo amigo David Otero, a quen lle agradezo o poder participar nesta celebración. Recitarei un poemiño que escribín para sumarme a un libro colectivo que promoveu Suso Díaz alá polo ano 2015 e que se titula 150 cantares para Rosalía de Castro. Ai, Rosalía, por me ver menos chorosa, nas súas alas me atraen, rebuldeira e queixumbrosa. Traen a que non é miña, esta sombra que me asombra, esta sombra tan mesquiña, que chega nas mans do vento, que me afoga o futuro e me deixa sen alento. Esta sombra abafante que me roe nos adentros, negra sombra de xigante disfrazado de demócrata decente. Síntome tan estafado que á xustiza pola man danme ganas de volver, ben mo podes crer, irmán. Irmán en ti, Rosalía, espello de ollos limpos onde eu me miraría. De limpos ollos espello onde eu quero mirarme cun mirar de neno vello. Pero eu son aquel cativo, tan apoucado, cobarde, dono de berro furtivo. Coma ti quero berrar polos montes, polos vales que nos están a roubar. Róubannos a dignidade, os dereitos máis fulcrais, a utopía da igualdade. Dóiome de dor ferida, teñen corazón de ferro e conciencia pervertida. Deseñan leis inmorais, corrompen ata as palabras, humillan os seus iguais. Pero confésanse crentes, rezan oracións de aceiro, oracións incoherentes. Mais o sol cólleno todo e a choiva quérena enteira. Eu comprendelos non podo. Non podo senón berrar, berrar para oídos xordos, berrar no medio do mar. Náufrago de ti, señora, berro fondo de impotencia, berro de neno que chora. Por me ver menos choroso, escoito o son das campás, rebuldeiro e xeneroso. Un son nobre, un son certo, no que escoito a túa voz, que fai que me sinta preto. E forzas novas me dás para berrar o meu berro ao son das túas campás. Sodes fillos do averno, negrura e sempre negrura, inverno e sempre inverno. Rosalía sempre viva. Aburo.